Como teima aínda a día de hoxe en prohibir que se ensine en galego as matemáticas. En definitiva, trúxome aquí a coñecervos de novo, xa de máis maiores, xa de máis maior eu tamén, unha prohibición, non? Unha situación que merecía eso, salir da tranquilidade de estar poñendo sentencias ou de estar noutro ámbito máis tranquilo para poder recorrer o país dun centro a outro, entre outras cousas, para chamar a insumisión. Un xuiz chamando a insumisión. Bueno, o conto é así. Defendí naquel momento que era necesaria insumisión contra o decreto, porque era necesario ser insumisas e ser insumisos a determinadas normas, determinadas normiñas que aplicaban determinados ou que nos impoñían determinados politiquiños, para poder facer valer as verdadeiras normas, que son as que conteñen os dereitos fundamentais, que son as que conteñen os valores importantes e que son as que conteñen os principios importantes. E aquí viñamos a defender a dignidade dun pobo e dicíamos aos profesores e ás profesoras: ensinai a nosa lingua, porque é a nosa lingua, e non pode ser delito defender a nosa lingua, non pode ser delito enseñarlles aos rapaces e ás rapazas as matemáticas, a natureza, o coñecemento do medio, as sociais en galego. Como vai ser delito explicar na súa propia lingua? Díxenlles: eu rétovos a que o fagades e a ver cal vai ser o primeiro expediente. O primeiro expediente poderemos defender moi ben, as primeiras sancións e todas as defenderemos moi ben, porque sabíamos ben claro que non hai reglamento que poda impoñerse sobre un fundamento superior como era o da dignidade, como era o da igualdade, como era o de enseñar valores que eles nos intentaban roubar por medio dun decreto. Sabíamos que tiñamos leis que nos permitían, sabíamos que tiñamos tratados internacionais que nos amparaban por eso non tiñamos medo. E aínda así tiñamos que asumir a posición de rebeldes, a posición de rebeldes cun sistema que estaba establecido e que nos parecía inxusto, porque eran normas feitas por determinados lobbies con pretensións algunhas veces económicas, neste caso ideolóxicas, de acabar cunha forma de entender o país, de acabar cunha forma de entender, incluso de entendernos entre nós, prohibíndonos, entre outras cousas, socializarnos na nosa lingua. Podemos ter máis, podemos ter outra, claro, pero sí que nos prohibisen socializarnos nunha delas era algo que era absolutamente inaceptable. Por iso algúns salimos dese letargo, empezamos a percorrer o país e dentro dese percorrido dos institutos, a min levoume tamén ás Pontes. Eses son os dous recordos que eu teño de aquí da vila. A verdade é que os dous son moi gratificantes. Un me acompañou toda a infancia e outro me acompañou nun camiño posterior, nun camiño de compromiso que fixen hasta o día de hoxe. E aquí comeza a historia. Realmente eu viña a presentarme, a abusar dun poquiño do voso tempo, a presentarme por que razón tomei a decisión de deixar a xudicatura. Eu hasta fai un mes era magistrado no Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, na sala do contencioso administrativo. Levaba 10 anos de xuiz e a verdade é que, bueno, pues a vida me resultaba cómoda como xuiz. Pero un momento determinado dixen: pois non me chega o que aquí fago, non me chega o que aquí vexo, non me chega a situación que teño aquí, necesito facer algo diferente. E veño explicar as razóns que me levaron a facer ese algo diferente, que foi deixar a toga e coller o camiño da política. Se puidese resumilo nunha palabra, esa palabra sería compromiso. E se tuvese que expresar o porqué dese compromiso, diría que hai inxustizas que unha sentenza non pode reparar. E por eso algúns que temos o sentimento da xustiza e da inxustiza moi metidos dentro do corpo non podíamos aguantar co que estábamos vendo. Cando empecé a traballar, o meu primeiro destino foi a Fonsagrada, na montaña de Lugo, unha pequena vila de montaña onde a vida parece que pasaba tranquila e na que nada se movía. Nada se movía porque desde había anos, desde había meses, desde había lustros, desde había décadas, solamente había un movimento, que era o movimento da xente que marchaba dun concello que chegou a ter 15.000 habitantes ao inicio do século, tiña a finais do século menos de 5.000 e agora anda polos 3.000. E era a tónica de moitos concellos do noso país. A ese concello, sin embargo, e ese xulgado, igual que o resto dos xulgados do país, se achegou xente durante ese tempo, durante o tempo da crise económica que sigue ata hoxe. E de crises non hai nada que explicar nas Pontes que non saibades. Nun momento de crise que chegaba a xente aos xulgados pedindo xustiza en relación a un desamparo que sufrían e que non se vía restaurado por nada, que non se vía restaurado por quen estaban causando precisamente esa crise e que non se vía restaurado nin amparado por os poderes públicos que estaban pensados en principio para iso, pero que non cumplían con esa función. A xente veu ao xulgado porque o botaban das casas. A xente viña a nós porque os botaban das casas. Botábanos das casas uns bancos que lles impuxeron unhas condicións que eran imposibles de asumir, aínda que lles convenceran de que sí que eran asumibles e que podrían facelo de calquera maneira ao longo de toda a súa vida, senón se podría pasar de pais a fillos a hipoteca. Convencéronos disto e nós non podemos facer nada porque non tiñamos, non tiñades, non tiñan capacidade para intervir niso. Non había alternativas a comprar unha vivenda, non había lugares sociais. Non había máis que ese espellismo consistente en que tiñamos que comprar xa unha vivenda, a dictadura do propietariado, porque se non se facía eso, as vivendas iban a seguir subindo e isto iba a ser unha voráxine. E neso tuvemos que caer todas e todos, porque todo o ambiente nos levaba a iso, e non había ninguén que nos desengañase, porque as poucas voces que se alzaban eran calificadas de voces absolutamente marxinais, voces de tolos, voces de iluminados. Como vai haber burbulla? Como vai estoupar unha burbulla? Acordaivos, fai unha década se nos dicía todo iso. E aqueles que decían o que dicíamos xa que olliño que non se pode facer, nós decíamos desde o punto de vista da xudicatura, de Xuíces para a Democracia decíamos o sistema hipotecario non debera de admitir hipotecas superiores a 20 anos, porque canto máis largas son as hipotecas, máis grande pode ser o precio e máis expectativa de futuro se pode poñer para pagar, de tal maneira que o que se nos presentaba como un avance social, que era que máis xente pudese acceder á vivenda, realmente era unha engañifa para poder facer incremento de precios e que a xente se seguise metendo nese endeudamento. E nós defendíamos a aquela, cuidado que isto nos pode levar a un mal sitio. E iso pasou. E entón a xente veu ao xulgado porque sabía que había uns poderes económicos que non lles estaban valendo e había un poder político que tampouco lles estaba valendo. E por que non lles valía? Non lles valía porque o poder político estaba no aio. Foi o poder político o que creou as condicións para que o poder económico puidese facer as que fixo no ámbito inmobiliario, no ámbito da vivenda, no ámbito social. Foi o poder económico o que, non presentándose ás eleccións, conseguiu impoñer as súas condicións nas normas por medio duns políticos que eran meros monicreques, duns verdadeiros poderes que non se presentaban ás eleccións, pero que eran os que estaban debaixo das condicións das regulacións e debaixo dos contratos e dos préstamos bancarios. E iso, claro, provocaba en nós, nos que tiñamos nun determinado momento que poñer sentenzas, un doble sentimento. Dun lado, o sentimento de satisfacción, na medida en que en algúns casos puidemos tumbar abaixo algunha desas inxustizas. Tuvemos que salir as compañeras e os compañeros dos Xuíces para a Democracia, que é unha asociación xudicial que traballa dentro da xudicatura e que para nós, para moitos de nós funcionou como unha verdadeira escola ética, escola de valores na militancia da lei do máis débil. Nos obrigou a salir a instancias internacionais a denunciar o que aquí estaba pasando, despois de que o propio Tribunal Constitucional pasase absolutamente de nós, dicíndonos que, por favor, o sistema hipotecario español levaba 60 anos en vigor e, polo tanto, ningunha tacha de constitucionalidade había. Precisamente porque levaba 60 anos da época preconstitucional, tal vez debería ser mirado con outros ollos, pero aínda así non tuvemos sorte, tuvemos que ir aló. E en Europa conseguimos arrombar con unha parte dese sistema hipotecario. Conseguimos demostrar que había cláusulas abusivas que nos colocaban nunha situación pequeniña, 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 absolutamente cativa con relación a quen tiña un poder máis grande. Conseguimos demostrar que era inxusto que nos botasen da casa polo feito de que non puidésemos pagar dúas mensualidades da hipoteca, e que era absolutamente inxusto que non se tuvese en conta que cando empezamos a pagar ese préstamo tiñamos traballo e despois non o tiñamos, como tampouco era xusto que nos tasasen o piso de forma diferente cando nos lo embargaban e o executaban que cando nos lo venderon os bancos, cando o propio que se iba a quedar co mesmo piso nas subastas era o propio banco que primeiro nos tasaba a 100 e logo nos pretendía tasar a 50, ca connivencia do xulgado, porque poñía a lei. E por que poñía a lei? A lei o poñía porque hai leis inxustas. E esa foi unha das primeiras razóns que me levaron a tomar esta decisión. Hai leis inxustas e que un xuiz, claro, teña que traballar cas leis como debe de ser, e que vexa que hai leis inxustas, pois claro, xéneralle moita frustración, porque cando tes o compromiso de traballar ca xente, de traballar na defensa dos dereitos fundamentais, traballar defendendo os cidadáns fronte aos poderes públicos, traballar fronte ao abuso dos poderosos, cando te encontras que hai unha lei contra a que non podes facer nada, xénerache frustración. E a moitas e moitos de nós produciunos esa frustración saber que había un sistema económico, que había un entramado de normas que nos impedía poder facer ben o noso traballo, que era defender os dereitos fundamentais da xente. Ese primeiro descubrimento era absolutamente incómodo para calquera de nós, pero era incómodo para todas e todos vós. Por eso durante eses anos moita da vosa xente, moitas e moitos de vós saliu ás rúas para protestar, mentras algúns, aínda dentro das institucións, empezamos a escoitar o ruído que retumbaba nos cristais. Ese foi o primeiro contacto de compromiso e de insatisfacción cun sistema normativo completamente inxusto, cunha corrupción regulatoria que se chama, uns lobbies que inciden nos politiquiños os que lles pagan para que fagan as leis a súa medida. E cando decimos que lles pagan, non é unha forma de falar. Sabemos que existen caixas B nos partidos políticos, polo menos no Partido Popular, onde están anotadas, porque o vimos e o vistes todas vós, con independencia de que aínda non haxa sentencia, vós vistes que as mesmas empresas que se beneficiaban das leis eran as mesmas que pagaban a financiación do Partido Popular. Están aí. Como nos extrañamos despois de que nos queiran aplicar esas normas? E como nos extrañamos despois de que esa mesma xente mira para outro lado cando botan a xente das casas? Que vas facer? Que vas facer si tú mesmo creaches esa situación? O segundo cuestión que vin na Fonsagrada, como concello eminentemente rural e como entorno eminentemente rural, foi o que chamamos economía agraria. Economía agraria que desde as cidades, debo de recoñecelo, a veces se veía con certa condescendencia, incluso con risa. Ese rollo que nos teñen a veces como caricaturizados os galegos e as galegas como pleiteantes por unha leira, pleiteantes por unha servidume, pleiteantes como que antes que facemos algo que non ten valor económico e facemos simplemente porque nos gusta guerrear. Alí descubrín que non era así. Alí descubrín que a xente loitaba, e loitaba polas terras precisamente pola escaseza de terra. Porque a xente necesitaba a terra para traballar e a terra era pouca, a pesar de estar todo cheo de terra abandonada. Como cantaba Dulce Pontes, tanta terra abandonada debía ser cultivada por ben desta nación. E por que non se cultivaban as terras abandonadas? Por que a xente que tiña gando non podía seguir ampliando a súa superficie cara ás toxeiras ou cara aos eucaliptais que tamén asolagan hoxe en día a Fonsagrada? Pois non o podían facer porque esas toxeiras abandonadas eran de xente que marchara á emigración había unha, dúas ou tres xeracións, e dos que xa non se sabía nada, non se lles podía localizar. Ou era xente que abandonara ou fora estimulada a abandonar a produción agraria e se desentendera completamente das parcelas. E porque non tiñamos un poder público, non tiñamos unha xunta, non tiñamos un goberno galego que se ocupase de poñer en contacto a quen tiña a terra e non a traballaba e a quen necesitaba a terra para traballala. E iso era función do goberno galego, pero o goberno galego non apostaba polo rural, e como non apostaba polo rural porque tiña unha política planificada de extinción e de exterminio da vida rural, por iso non facía nada. E por iso a xente tiña que vir pleitear por 10 metros cuadrados, cando ao seu lado se apodrecían e apodrecían e apodrecían as mellores terras dos lugares. E iso tampouco podíamos amañar desde o xulgado. Desde o xulgado a veces intentábamos poñer paz. Sí, poñer paz, buscando solucións que non eran tanto basadas na norma como basadas na equidade, no sentido da veciñanza. Nós dicíamoslles a veces, pero home, muller, levades 400 anos, as vosas casas levan 400 anos postas xuntas unha da outra, que ninguén sabe onde veñen, e vós vades vos enfadar durante xeracións por un pleito de 10 metros cuadrados. Organizaivos, ide á oficina de extensión agraria e reclamai que as terras que hoxe están improductivas as poñan a labor e volas dean para que podades traballalas. Pero iso non dependía deles, dependía dunha xunta que estaba ocupada mentras tanto gastando os cartos levantando a cidade da cultura, que hoxe está paralizada, que parece unha inmensa mina, máis grande que a mina sobre a que despois se montou a lagoa das Pontes. Gastando, eso sí, 800 millóns de euros que non tiñan e que non tiñamos. Pois isto produce insatisfacción tamén, non o vou renegar. Mais adiante, deixei o xulgado da Fonsagrada e pasei a traballar na xurisdicción, nos xulgados do contencioso administrativo, que é un nome bastante rimbombante para explicar que son xulgados que controlan, que controlábamos a actuación das administracións públicas. É dicir, cando a xente estaba disconforme cunha resolución da administración, nós éramos os que tutelábamos, éramos os que amparábamos esa inxustiza. E alí tuve unha oportunidade de ver como funcionaban todas as administracións. En Madrid a do Estado, no País Vasco a do Goberno Vasco, en Lugo a de todos os concellos da provincia, da Deputación Provincial, bonito circo, por cierto, e posteriormente, desde hai algo máis dun ano, desde o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, a Xunta de Galicia, a Xunta de Feijóo, as miserias de Feijóo. Falo de miserias porque falo de goberno miserable, e falo de líder miserable, e falo de equipo miserable. E falo sin ningún tipo de problemas. Podería utilizar outros sinónimos, pero miserable paréceme, ben, suficientemente xeneroso como para expoñelo aquí hoxe, e suficientemente cordial. Era miserable ver como en Lugo, semana tras semana, entraban pleitos onde a Xunta de Galicia de Feijóo denegaba prestacións á xente que tiña dereito a elas como consecuencia de aplicar a lei de dependencia única e exclusivamente para cadrar as contas públicas a final de ano. Esta miseria vivímola día tras día, semana tras semana durante 3 anos. Eran goteos incesantes de xente que chegaba ao xulgado, de xente dependente que estaba nas súas casas, de xente que pedía auxilio, de xente que non podía atender aos seus familiares. E Feijóo lles denegaba prestacións sabendo que tiñan dereito a ela única e exclusivamente para despois poder decir que cumplían ca troika. Por eso estos días falamos de ideoloxía do sufrimento. Como vamos a respetar todas as ideoloxías? Bueno, respetarémolas en abstracto, pero as ideoloxías e os partidos que producen sufrimento onde teñen que estar é na oposición. E a oposición é vai ser onde vamos mandar a esta xente a partir do día 25. Falar de sufrimento non é unha forma de falar, eh? Falar de sufrimento é a realidade. Porque non o di Luis Villares, non o di En Marea. A Fiscalía do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia dixo na primavera que había altos cargos da Administración da Consellería de Sanidade que debían de ser sentados no banquillo por prevaricación e por homicidio. Por homicidio imprudente. Por denegar a enfermos de hepatite C medicamentos aos que tiñan dereito para curarse e deixalos morrer simplemente para facer cadrar o déficit. Esto é sufrimento, esto é miseria moral e é miseria política que é inaceptable. Que candidato se presenta ás eleccións con este historial? Que candidato se presenta ás eleccións sin dimitir nin facer dimitir a ninguén? Solamente un candidato miserable. Porque miserable é iso, e miserable é, porque en todas as provincias é miseria, non é un caso illado. Isto na provincia da Coruña. E na provincia de Ourense, as grabacións que todos escoitamos de demanda de sexo a cambio de enchufes na Deputación Provincial. E aquí non dimite ninguén. Por eso son boas as eleccións, para que poñamos a cada quen no seu sitio. Porque hai que ser miserables, miserables, ruíns, desde o punto de vista moral e desde o punto de vista político, para utilizar as administracións públicas para obter favores sexuais. E despois, saberse todos os medios de comunicación e aquí quedarse tan anchos, e aquí non dimite ninguén. Isto é a desfachatez, é a desvergonza. Pero non unha desvergonza illada, é que temos unha desvergonza 2, 3, 5, 10 por provincia. Se vamos á provincia de Lugo, pásanos igual. José Luis Saavedra Lestán, antigo, anterior secretario de organización do PP de Lugo, sentado neste momento no banco dos acusados por carretar vellas e vellos con Alzheimer a votar no asilo ás eleccións autonómicas. Vese que non lles chegaba polas boas e tiñan que levalos polas malas. Pois agora nin polas boas nin polas malas, o único que lles vai quedar vai ser oposición. E estas son cuestións que, claro, van a un enfadando, enfadando, enfadando. Supoño que como ao resto, e o levan a pensar. E mentres un pensaba, na rúa estaban pasando cousas. O noso país, ao longo deste último lustro, foi pioneiro. Sí, fomos pioneiros, os galegos e as galegas, en ensayar novas formas de convivencia política. A coalición de Ague de 2012, da que formou parte Antón hasta este momento, amosou que algo que pasaba na rúa podía pasar tamén nas institucións. Que diferencias había entre os partidos que formaban a coalición a nivel de calle? Tiñamos algún tipo de diferencias? Non podíamos tomar café xuntos? Non podíamos falar? Non podíamos unirnos detrás dunha pancarta reclamando dignidade, reclamando pan, reclamando teito, reclamando traballo? Pois esta xente soubo ter a xenerosidade de baixar os muros para establecer unha unidade política en forma de coalición, que cas luces e cas sombras que se queiran funcionou. Funcionou porque supuxo unir forzas, supuxo unir en pro de algo que tiñamos máis en común que aquelo que nos separase. Un proceso de unión que seguiu despois cos proxectos de Marea como coalición. Entre distintos actores políticos que tiñan en común, igual que as marchas da dignidade, que había un pan, teito e traballo que eran necesarios para todo o mundo e que nos podían poñer a todas e a todos de acordo. Por que non seguir sumando? E despois, en paralelo, como agora amosaba Jéssica, fostes capaces de construir desde o ámbito municipal, non nas Pontes, non na Coruña, non en Lugo, sino en máis de 100 concellos de todo o país, movementos cidadáns de compromiso no máis próximo. A solidaridade non é a afirmación de solidaridade, a solidaridade é a afirmación do compromiso co máis próximo. E fostes quen de poñervos de acordo, xentes organizadas ou non políticamente antes, traballando ou non antes, cos zapatos gastados ou cos zapatos novos, fostes quen de poñervos de acordo para traballar conxuntamente, para mellorar a vida no máis inmediato, que era o voso concello. O digno exemplo, e ademais non era o máis fácil exemplo, porque, mirade, é certo, é máis fácil vir a unhas eleccións autonómicas que unhas eleccións locais, porque a presión que moitas veces se exerce sobre os veciños e veciñas, sobre todo nas vilas pequenas e nas vilas medianas, é moito máis grande que pa unhas eleccións locais. E desto sei abondo, que miña irmá foi nunhas listas no concello de Baralla, porque vive nunha aldea dese pequeno concello da provincia de Lugo, da montaña de Lugo, onde lle facían vacío cando iba á feira a entregar os panfletos e onde o alcalde mandaba que ninguén se puxese arredor dela, como si fose unha pestada. Única e exclusivamente porque reclamaba dignidade e porque reclamaba que non lle pechasen a escola aos seus fillos. Ese é o tipo de xente que, como a vós, estades aquí representando hoxe a dignidade. A dignidade desde a base, a dignidade desde o máis próximo. Como non íbamos a sentir os cidadáns que aínda non estábamos metidos nisto a necesidade de botar unha mao, a necesidade de dar un paso á fronte, a necesidade de comprometernos? E claro, nesta dinámica, pois se produciu o paso máxico, o paso fantástico, o paso feliz do día 30 de xullo, onde se constitúe En Marea como organización política unitaria netamente galega, que quere chegar ao país para resolver os problemas da nosa xente. Un proxecto plural, coral, xeneroso. Un proxecto formado por tres organizacións políticas, por máis de 100 mareas municipais e por máis de 7.000 persoas que entraron a título individual despois da formación. 11.000 persoas votaron nas primarias nun proceso que é exemplar e é único no noso país, o máis participado no ámbito interno da historia do noso país. Un proxecto que chamaba ás portas de todo o mundo, que chamaba a xente a salir á rúa para que dixésemos: agora que hai ferramenta con que, imos dar o paso adiante, o paso definitivo. E sentín a chamada desa porta de forma individual, pero tamén de forma colectiva, formando parte dun proxecto conxunto que sodes todas e todos vós. Por que a Marea Galega e por que non outra organización? Por que a Marea Galega e non outro proxecto político? Home, Antón, Luca e Jéssica explicaron bastante ben por que non o Partido Popular, eso é evidente. Pero aínda así, por que nós e non outros? Que temos nos que ofrecer? A Marea sintetiza dous vectores fundamentais que, na miña opinión, son clave para ofrecer unha alternativa solvente, unha alternativa seria, unha alternativa fiable e unha alternativa que é capaz de resolver os problemas deste país. En primeiro lugar, formular un proxecto nacional para Galicia. Un proxecto nacional para o noso país. Todas as forzas confluentes, toda a xente temos en común o recoñecemento, o autorrecoñecemento, o recoñecemento mutuo e a afirmación de que Galicia é unha nación. Que significa para a nosa nación? A nación significa, en primeiro lugar, cousas que non dependen de nós, pero sobre todo cousas que dependen de nós. O país significa a historia. En historia hai moito que nos vén dado nos libros. Eso sí, a historia podemos modificala, podemos intervir nela. Somos protagonistas da nosa historia e por iso tamén nos prace ser país por isto, por poder intervir nun rumbo colectivo. A lingua vennos dada tamén, a cultura vennos dada, a pesar de que tamén podemos intervir nelas mentras somos protagonistas da historia. E por eso hai xente que está empeñada en prohibir para que a historia non siga adiante, ou para que a historia cambie de rumbo, para que as linguas morran, e outros que estamos empeñados en abrir. Estamos empeñados na liberdade. Este empeño, esta situación, dá lugar a que concibamos a nación como un espacio de entendemento e a partir de aquí, polo tanto, o espacio consciente, que é o que máis me interesa. A nación. como vontade de convivencia, a nación como vontade de construir, a nación como comunidade. As galegas e os galegos como proxecto colectivo. E cando un ten un proxecto colectivo, cando decide vivir con alguén, cando.